Boas tardes a todos. Vamos dar comezo a esta sesión ordinaria cos seguintes puntos da orde do día. Empezamos polo punto número 1, que é a aprobación da acta anterior, que é en sesión ordinaria do día 7 de marzo de 2024. Non sei se hai algunha aclaración, observación por parte do PSOE. Encende. Nada, simplemente decir que hai unha errata con varios puntos que aparece Independientes por Ribadumia. E non xa tarde. En lugar de PP en varios puntos. Eu por se queredes correxilo, desde votar. Entendo que non está Independiente. Alguna aclaración, observación por parte de... Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que é a proposta ribadumienses en prol do galego, que pasa a comentar a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois traise a este pleno a proposta do equipo de goberno para o recoñecemento a ribadumienses en prol do galego 2024, de acordo coas bases que regulan este homenaxe, que establecen un plazo de presentación de solicitudes de candidaturas dende 1 de xaneiro ata o 31 de marzo, e a proposta do equipo de goberno, bueno, xa comentamos nas comisións informativas que en realidade calquera entidade, club, incluso club deportivo, podía ser un perfecto candidato a este recoñecemento, pero este ano tivemos en especial consideración a unha entidade que cumple este ano 100 anos, que é o Umia Club de Fútbol. Entón, a proposta do equipo de goberno é o recoñecemento ao Umia Club de Fútbol como entidade a nomear ribadumiense en prol do galego 2024. Entonces, paso a ler os antecedentes e a exposición de motivos. No Pleno Municipal, con data 4 de maio de 2017, aprobouse a institucionalización dos actos e actividades por mor da celebración do Día das Letras Galegas, acordándose establecer anualmente, coincidindo co 17 de maio, a celebración dun acto denominado Gala Homenaxe Ribadumiense en prol do galego. Así mesmo, estableceronse as bases, segundo as cales, poden ser obxecto de homenaxe as entidades de carácter cultural, social, deportivo e mesmo empresarial, así como persoas a título individual do Concello de Ribadumia, cuxo labor de promoción e posta en valor da lingua e da cultura galegas sexan meritorias do recoñecemento. As bases establecen que as candidaturas irán acompañadas dunha memoria explicativa de méritos no uso e difusión do galego e poderán presentarse a instancia do equipo de goberno, a petición conxunta de 4 concelleiros, a petición razoada e xustificada dun organismo oficial, entidade e asociación legalmente constituída, sempre cando sexa avalada pola asinatura de 100 veciños, ou petición dos veciños cando esta sexa suscrita como mínimo do 3% da población do concello. O Umia Club de Fútbol fundouse no Concello de Ribadumia no 1924 e con 100 anos de historia é o club de fútbol máis antigo da comarca do Salnés. É un dos pioneiros na provincia de Pontevedra e na actualidade están inscritos no Rexistro Xeral de Entidades Deportivas da Xunta de Galicia. A actividade realizada por esta entidade abrangue varios obxectivos. En primer lugar, no ámbito deportivo, traballa co tío para acadar ser un club máis competitivo e poñer todo o esforzo na formación deportiva dos equipos de base. O club segue a evolucionar positivamente, tal e como ven facendo nos últimos anos, e é un dos clubs con maior número de equipos na base na comarca do Salnés. Na actual tempada, no 23-24, o Umia Club de Fútbol conta con 5 equipos de fútbol feminino, 12 de fútbol masculino e mixto, todos en categorías federadas, e en total máis de 320 xogadoras e xogadores. En relación ao fútbol feminino, tanto a nivel cuantitativo como cualitativo, o Umia Club de Fútbol dispón dunha das seccións máis potentes dentro da comunidade autónoma. Dende o punto de vista cuantitativo, 117 das 320 fichas federativas do club son de club feminino, o que constituye máis do 30%. Dende o punto de vista cualitativo, os equipos de fútbol feminino compiten nas categorías de máximo nivel, representando a comarca do Salnés por toda a comunidade autónoma e o noroeste da península. Neste sentido, destaca o equipo femenino A, que compite na categoría terceira Real Federación Española de Fútbol, cuarta categoría absoluta a nivel nacional. Súmase o sénior femenino B, que compite en primeira división da Liga Galega Femenina, os equipos cadete femenino e infantil femenino, que compiten nas correspondentes categorías da Liga Galega Femenina, e o equipo Promesas Femenina, que compite na Liga Promesas Galicia.
Ademais, as xogadoras deste club son convocadas de xeito regular para xogar coa selección galega, correspondente ás súas categorías, e tamén son recoñecidas pola súa traxectoria deportiva. Como é o caso, por exemplo, de Eva López, gañadora do Premio Galicia Sport a mellor xogadora galega semiprofesional na tempada 21-22. O Umia Club de Fútbol conta tamén con 12 equipos de fútbol masculino e mixto. Salientar o sénior masculino que na actual tempada 23-24 compite en primeira regional e por terceira vez na súa historia está con posibilidades reais de xogar a fase de ascenso á categoría regional preferente. Por outra banda, no ámbito social está ao lado de quen máis o precisa e para ele organizan accións e actividades solidarias que nos permiten ser referentes na comarca do Salnés e tamén na provincia de Pontevedra. No eido cultural, indicar que dentro das actividades do club tamén se incluye a organización do torneo do Día das Letras Galegas, Letras Umia Galegas, para categorías biberón e promesas feminino de toda Galicia. Esta actividade entronca nos valores do clube e neste ano 2024 celebrarase a cuarta edición. Como exemplo, na edición pasada, o 17 de maio do ano 23, participaron 16 equipos biberóns mixtos e 8 equipos promesas feminino, asistindo máis de 1.120 persoas ao campo da Bouza. De xeito descritivo, indicar que o evento do ano 2023 non se circunscribiu á actividade deportiva, sino que tamén se homenaxeou a Francisco Fernández del Riego, con lecturas dos seus textos durante a disputa dos partidos ao longo de todo o día e contouse con un speaker que trasladou todas as mensaxes en galego durante os partidos. Realizaron actividades de promoción de non á violencia e tamén da igualdade, e tiveron lugar xogos de lectura en galego, entrega de trofeos acompañados de libros en galego, así como unha merenda de confraternidade entre os equipos. Esta iniciativa de maridaxe do deporte coas letras galegas é moi salientable e innovadora. Entendemos que se debe manter e potenciar, para o cal o Concello amosa a súa total disposición a colaborar na organización, realización e difusión da mesma. Tendo en conta que, como se indicou anteriormente, o Club de Fútbol como club deportivo chega coa súa actividade a un importante número de persoas, sobre todo en idades infantís e xuvenís, servindo como canle de difusión activa entre a rapazada e a mocidade, idades nas cales é tan importante poñer en valor o emprego da nosa lingua galega como sinal de identidade e símbolo da nosa riqueza patrimonial, especialmente nas administracións e nas entidades debemos preservar e difundir. Salientar tamén que dende o club se promove que toda a cartelería e difusión en redes sociais e demais canles das diferentes actividades e eventos sexa empregando sempre a lingua galega. Á vista dos antecedentes expostos e das bases que rexen a organización do acto homenaxe ribadumienses en prol do galego, considérase que o Concello de Ribadumia como entidade máis próxima á cidadanía e á sociedade en xeral ten a obriga de recoñecer o papel desempeñado polas persoas e entidades que promoven o uso do galego. En base aos méritos anteriormente detallados, o equipo de goberno do Concello de Ribadumia propón homenaxear como ribadumiense en prol do galego no ano 2024 ao Club de Fútbol polo seu labor de uso e fomento da lingua e da cultura galegas. Polo tanto, propónse que, tendo en conta a anterior exposición de motivos, propónse ao Pleno Municipal a aprobación, se procede, dos seguintes acordos. Aprobar o nomeamento da entidade deportiva Umia Club de Fútbol como ribadumiense en prol do galego para o ano 2024. Gracias, Vanessa. ¿Algunha aclaración ou observación por parte do grupo do PSOE? Simplemente para decir que o Grupo Socialista votará a favor deste recoñecemento a un clube que tamén, entre outras cousas, é pioneiro no fútbol feminino. Nada máis, votaremos a favor. Gracias. ¿Algunha aclaración ou observación por parte de Xuntos? Boa tarde a todos. Pois nos un pouco na mesma liña tamén vamos a votar a favor do Club Umia para este recoñecemento, pero bueno, como tamén comentábamos nas comisións, prácticamente o 100% das asociacións e colectivos de toda a Ribadumia poderían levar. Gracias. ¿Algunha aclaración ou observación por parte do bloque? No, somente aclarar que imos a votar a favor, porque realmente fan unha labor polo galego, pero como fai calquera entidade daqui do noso Concello. Gracias. Pasamos a votar o punto número 2 da orde do día, que é a proposta ribadumienses a prol do galego. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é inicio do expediente de desafectación do camiño de Villaverde. Vas a comentar o punto a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois traese a aprobación a este pleno o inicio do expediente de desafectación de un camiño en Villaverde
a instancia dunha solicitude de Josefa Martínez Martínez en relación a un camiño situado en Villaverde, en concreto na parcela número 208 da concentración parcelaria de Barrantes, que limita ca parcela 197. Actualmente é un tramo de camiño que está en desuso e ocupado en gran parte por edificacións da propio terreno do solicitante e de vegetación, que os veciños do lugar dispoñen de outra pista asfaltada con mellores condicións de acceso, que de feito este camiño non podría dar servicio ao paso de automóviles ou de tractores debido ao seu ancho, e que a superficie do camiño a desafectar ten unha longitude de 65 metros, un ancho de 2,70, o que implica unha superficie de 175 metros cuadrados. Gracias, Vanessa. Algunha aclaración ou observación por parte do PSOE? Algunha aclaración ou observación por parte de Xuntos? Non só mostrar a nosa aprobación a este tipo de actuacións, que ao final o que veñen facendo é un pouco pois arranxar determinados problemas que por fallos de previsión no seu día ou por cambios de uso, pois efectivamente favorecen que o solo este máis ordenado e que ese fragmento, ese trozo de terreno que está posiblemente sin manter porque realmente non hai ninguna titularidade, pois este nunhas boas condicións e mentres non hai oposición de calquer outro veciño despois no proceso que segue a continuación, pois totalmente de acordo. Gracias. Algunha aclaración ou observación por parte do bloque? Pasamos a votar o punto número 3 da orde do día, que é o inicio de expediente de desafectación de camiño en Villaverde. Votos a favor? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é modificación do punto número 5 do plan xeral. Bueno, esta modificación, sí. Bueno, non, vale, pero sí, podes, sin problema ningún. Non, eu quería intervir antes de que se pase a debatir este punto porque, como xa sabe a corporación, nos presentamos un escrito solicitando a súa retirada, o igual que fixemos na anterior ocasión, porque consideramos que se basea nunha documentación que parte dun informe que non se asusta á realidade nin xurídica nin física, e polo tanto nós non vamos a participar dun debate dando por boa unha documentación que de entrada consideramos que non se asusta á realidade. Nada máis. Bueno, vamos a ver. Plantéxase pois unha aprobación, este é un informe previo á aprobación inicial da modificación puntual número 5 do Plan Xeral de Ribadumia, que é a ampliación e regularización do solo industrial. Bueno, aquí hai un informe do técnico municipal no que, bueno, hai uns antecedentes. O Concello de Ribadumia conta cun plan xeral de ordenación municipal aprobado definitivamente o 13/3 do 2001, con data 16/6, inicia o expediente en torno ao ano 2021 e con data 16 de junio de 2022 o Concello de Ribadumia realizou solicitude de inicio do procedimento de avaliación ambiental estratégica simplificada da modificación puntual número 5 e con data 10 de octubre de 2022 recíbese no Concello de Ribadumia a resolución da Directora Xeral da Calidade Ambiental, Sostenibilidade e Cambio Climático, bueno, cos informes favorables, e con data 20 de octubre de 2022 publícase no DOGA. O obxecto desta modificación puntual, bueno, primeiro hai que dicir que hai unha tramitación un trámite ambiental que, bueno, pues que foi aprobado. O obxecto da modificación puntual, o Plan Xeral de Ribadumia, conta cunha ordenanza específica que regula o ámbito de solo urbano, de solo industrial, ordenanza 5, industrial de Cabanelas,
bueno, así a ordenación de dito ámbito recóllese no plano 3.4, clasificación e calificación do solo urbano industrial de Cabanelas, e no plano 4.3, alineación rasantes do solo urbano industrial de Cabanelas. Bueno, os obxectivos da presente modificación, o Concello, vista a demanda de solo industrial e os problemas existentes no plan xeral e polas contradiccións da urbanización coa ordenación vixente, considera necesario regular a situación e ampliar o solo urbano industrial por dúas importantes razóns. A primeira delas, que conta cunha ampliación, poderase cubrir a amplia demanda deste tipo de solo por parte de varias empresas, dado o esgotamento do solo disponible no polígono industrial, que na actualidade ten unha ocupación que ronda o 82% das parcelas. E a segunda razón importante é que xustifícase por cuestións de orde e economía, xa que a oferta de solo industrial no polígono evita a proliferación de instalacións industriais e talleres noutros tipos de solo ou ampliación das existentes, en aplicación á lei vixente. Lei, instalacións pola súa situación agravan os problemas da accesibilidade e dotación de servicios urbanísticos que finalmente debe resolver pois, o Concello. O obxecto da modificación puntual concrétase en 4 actuacións. Primeiro, existe unha bolsa de solo no borde do polígono que, reunindo as mesmas condicións urbanísticas que os incluídos no solo urbano de solo industrial, foron excluídos da delimitación do polígono industrial de Cabanelas. É unha ampla zona de solo que dá fronte a un dos viais do polígono nunha longitude aproximada de 127,42 metros e unha superficie aproximada total de 11.446,93 metros cuadrados. Doutra banda, existe unha nova rúa que non está recollida no sistema viario trazado inicialmente no plan xeral. É un vial que facilita a circulación rodada dos vehículos pesados por esas vías, evitando engorrosas maniobras que, bueno, pues obrigan ás rotondas en fondos de saco iniciais. E outro dos obxectivos da modificación puntual é modificar o artículo 168, que son condicións de uso industrial na ordenanza número 5, coa finalidade de acoller nos propios dun polígono industrial demandados por diversos empresarios que amplían e clarifican o desenrolo das actividades en hostelería, espacios libres e zonas verdes e no servicio de automóviles e transporte. E, por último, complétase a regularización do sistema viario coa inclusión dunha área de aparcamento situado no centro do polígono que xustifica a dotación necesaria con ampliación do ámbito. Bueno, despois de todo isto, hai un informe do técnico municipal, hai unhas conclusións, é un informe do técnico municipal que, analizada toda a documentación do técnico da modificación puntual redactado polo arquitecto, que dita modificación foi redactada ao amparo e conforme a legislación vixente, que a modificación puntual proposta fundamentase en razóns de interese público debidamente justificadas na memoria da mesma, que a xuicio deste técnico o documento de planeamento redactado presenta unha calidade técnica suficiente para ser resolta a súa aprobación inicial, xa que analiza e dá resposta de forma axeitada ás particularidades urbanísticas e de ordenación de territorio afectado, incluindo as determinacións indicadas no IAE. Non obstante, recoméndase pois a precisión no documento definitivo. Bueno, visto anterior, infórmase favorable á modificación puntual do plan xeral presentado para a súa aprobación inicial. Bueno, isto é un pouco pois, o informe do técnico municipal para esta aprobación e ampliación, regularización do suelo industrial. Con respecto á intervención de Ramiro de Somos, de Xuntos, perdón, para nada estamos de acordo con él, porque isto, pois, evidentemente,
é un documento decir, para a tramitación deste expediente primeiro ten que haber unha aprobación, un trámite ambiental que foi valorado positivamente, foi aprobado. Segundo, que para tramitar este expediente podese dividir en 3 fases, que hai unha aprobación inicial, unha aprobación provisional e unha aprobación definitiva. Nós o que vamos a aprobar ahora mesmo é unha aprobación inicial deste documento e a continuación pois haberá pois as distintas alegacións que poden presentar cada unha das persoas que así o consideren antes da aprobación provisional ou aprobación definitiva. Por lo tanto, creo que non procede esta aportación ou esta valoración que fixo Ramiro. Eu creo que se hai algunha deficiencia ou ves algunha deficiencia, por suposto, nas alegacións se van a subsanar ou se subsanarán por parte das persoas responsables técnicos. A parte hai que dicir que non hai ningún técnico, porque a parte de aprobalo aquí no Concello, despois ten que ir á Xunta de Galicia e a día de hoxe non hai ningún técnico que dé validez a unha aprobación ou a uns documentos se non se corresponden coa realidade. Por lo tanto, primeiro, temos un plazo de 2 meses para presentar alegacións. Esta é unha aprobación inicial do expediente. Hai un plazo, como digo, 2 meses para que cada un presente as propostas ou que presente pois esas posibles dudas que se poden, por suposto, aclarar, e a continuación pois se tramita e sería a aprobación, se enviaría á Xunta de Galicia e aí se levaría a cabo a aprobación provisional. Despois ainda quedaría unha terceira aprobación definitiva que sería por parte xa da Xunta de Galicia. Por lo tanto, nesta primeira exposición creo que é suficiente. Non sei se por parte do SOE hai algunha aclaración para este punto. Sí, gracias, alcalde. En primeiro lugar, queremos facer a pregunta xa que en relación ao documento aportado, un dos 2 documentos aportados para este pleno, que se decía que a documentación relativa a este punto era a mesma que xa dispoñíamos dos outros anteriores plenos. Entonces entendemos que desde novembro de 2023 non houve ninguna actuación que modificara o expediente. Vale. Entón, pasamos a dar a nosa opinión, que discrepamos en varios puntos do que acaba de decir o alcalde. Empezando por decir que no pasado pleno ordinario de setembro de 2023 e posteriormente no pleno ordinario de novembro do mesmo ano, o Goberno local traía a trámite a aprobación desta modificación puntual número 5 do Pexón. Tras ser analizado o proxecto redactado por unha empresa externa contratada a tal efecto, observamos unha circunstancia nunha das parcelas na que existe actualmente unha nave industrial e un muro de peche construído sobre solo rústico de especial protección agropecuaria, tal como se recolle no informe. Sorprendentemente, estas construcións non figuraban en ningún momento no proxecto, nin na súa memoria, nin nos planos, nin nas fotos, nin no resto da documentación que acompañaba o proxecto se facía referencia á existencia desta nave. Omisión feita de forma, creemos, totalmente deliberada, a razón de que ata as fotos se tomaron con cadre xusto para que non aparecese dita construción, aínda que si se pode apreciar un anaco do muro de peche nalgunha delas. Hai que dicir que na breve explicación que o equipo de goberno nos aportou nas comisións informativas do pasado ano, en ningún momento se referiu a esta nave, nin a esta parcela, simplemente á liña de delimitación do polígono. Debido a esta confusa situación, este grupo político decidiu solicitar por rexistro 4 informes xurídicos e técnicos sobre este asunto xa no pasado ano. Por sorpresa para nós, no pleno de setembro, o alcalde decidiu retirar este punto da orde do día coa xustificación de que había grupos que manifestaban non dispoñer da información necesaria para proceder ao seu análise. Convén sinalar que ata onde temos coñecemento en todas as ocasións anteriores nas que se manifestaron situacións similares, nunca retirara ningún punto da orde do día por este motivo, salvo esta vez. No pleno de novembro volveuse a retirar esta vez por non ter maioría suficiente o equipo de goberno e, revisando a documentación aportada, decatámonos de que non só a nave ocultada de forma intencionada no proxecto de modificación do Pexón deste equipo de goberno era ilegal, como xa supoñíamos, senón
que o propio alcalde era coñecedor da ilegalidade da mesma desde o ano 2020. Así como tamén era coñecedor da investigación efectuada pola Axencia para a Protección da Legalidade Urbanística, a APLU, desde 2021. Nas resolucións de expediente de reposición de legalidade urbanística de 2022 e da sentenza de demolición que dita a Axencia tiña sobre a parcela en cuestión desde xaneiro de 2023. O propio Concello recoñeceu a ilegalidade das obras que a comezos de 2020 se iniciaran naquela parcela porque o Seprona formalizou nese momento unha denuncia por infracción urbanística. Denuncia que foi comunicada aos poucos días ao Concello e que a raíz da cal a Oficina Técnica Municipal tivo que visitar a parcela e emitir un informe técnico onde se certificaba a ilegalidade. Neste informe, o arquitecto municipal, datado 31 de marzo de 2020, no seu punto terceiro da conclusión, di expresamente deberase proceder á paralización total das obras. Pois ben, a efectos prácticos non se fixo isto. O alcalde, ademais de emitir un decreto de alcaldía de paralización de obras que exixía a lei, tiña que ter feito o necesario para a paralización real e, de ser necesario, acudir á Garda Civil para executar dita paralización. É importante recordar que esta obra ilegal, iniciada en 2020, denunciada polo Seprona prácticamente nada máis comezar, declarada ilegal pola Oficina Técnica Municipal no mesmo ano, investigada pola APLU en 2021 e emitida a resolución de expediente de reposición de legalidade urbanística en febreiro de 2022, nunca presentou unha solicitude de licencia de obras en tempo e forma ante o Concello de Ribadumia. As únicas solicitudes que constan no expediente son presentadas sempre despois das notificacións de denuncias, requerimentos do Concello ou resolucións da APLU. Por exemplo, cando o Concello require á empresa propietaria presentar documentación necesaria para a reposición da legalidade urbanística que consta, entre outras cousas, das autorizacións das administracións competentes para poder construir, a empresa entrega por rexistro municipal tan só solicitudes feitas media hora antes de presentar a documentación no Concello. Isto podes entender como unha burla á soberanía municipal, ao ordenamento urbanístico e a todos os veciños. Xa en febreiro de 2022, a APLU emitía a resolución que concluía iniciar o expediente de reposición de legalidade urbanística na parcela, é dicir, que o propietario, no prazo dun ano, devolvería os terreos ao seu estado orixinal. Sen embargo, o alcalde, en este momento, ordena inmediatamente o deseño do proxecto de modificación do Pexón, datado en marzo de 2022, coa contratación dunha empresa externa, como xa dixemos antes, no que se pretende recalificar o solo da parcela de rústico a industrial. Cabe destacar que coa convocatoria do pleno de novembro, no que se levaba por segunda vez a modificación do Pexón, si existía un informe xurídico de Secretaría datado do 6 de outubro, informe que non existía no pleno de setembro, pero si volve a haber neste caso, pero que non aporta nada ao noso entender, dado que se limita expresamente a detallar e avaliar favorablemente o procedimento administrativo da modificación en sí, sen mencionar en ningún momento a parcela en cuestión, ni moito menos a existencia dunha nave ou construción ilegal dentro do ámbito de actuación da modificación, non xustificando claramente o interés xeral, neste caso, o noso modo de entender. A corporación ten que saber que con cada voto, cada concelleiro ten unha responsabilidade moral e incluso legal, con respecto ao sentido do seu voto. Aquí hoxe preténdese aprobar unha recalificación de solo rústico e industrial case exclusivamente para unha parcela en concreto que dispón de construcións ilegais con orde de demolición. Entendemos que probablemente aquí e hoxe non se vai a romper a disciplina de voto, pero as concelleiras e concelleiros que voten a favor desta modificación do Pexón teñen que saber que estarán sendo cómplices de quen está a violar a lei urbanística, con todo o que eso poida implicar no futuro. Dende o PSDG-PSOE, por todo o exposto, pedimos a retirada do proxecto, non do punto de orden do día, senón do proxecto da modificación puntual do número 5 do Pexón, mentras non se faga unha aclaración xurídica ao respecto das parcelas afectadas. E mentres este non se modifique para excluir a parcela da nave ilegal sobre a que pesa a sentenza de demolición. De non ser así, pois non teremos máis que votar en contra. E concluyo. O Grupo Socialista de Ribadumia estará sempre a favor de incrementar a actividade industrial no noso concello, pero non pode apoiar o que a todas luces semella unha actuación ad hoc. E, ademais, tendo en conta cuestións como que na memoria de aprobación inicial chegas a decir cousas como tipoloxía edificatoria o ámbito carece de edificacións. Isto aparece na memoria. E preguntámonos, señor alcalde e equipo de goberno, é vostede consciente de que unha modificación puntual do Pexón debe estar fundamentada no interese xeral claramente e non existe ningún informe que xustifique tal extremo? É consciente de que facer unha modificación puntual que non se fundamente no interés xeral pode facer que vostede incurra nun delito de prevaricación?
Son eu todo agora o único que lle está advertindo de posibles consecuencias desta aprobación a vostede e ao resto da corporación que vote favorablemente a este punto tendo en conta os antecedentes. Tamén nos preguntamos que custo teñen para os veciños os informes técnicos encargados, como xa dixemos, a unha empresa externa. Faga, e instamos a que faga unha modificación máis ampla, ben feita, sen irregularidades, e que busque o apoio do Consorcio da Zona Franca, que está impulsando 7 polígonos industriais na provincia, da Xunta de Galicia e de todas as administracións competentes, crea unha mesa de traballo onde nós tamén podemos estar e apoiar o impulso do polígono industrial, pero non así, por tanto, volvemos a decir que votaremos en contra deste punto. Gracias. ¿Alguna aclaración o observación por parte do BNG? Sí. Nós, igual que os do PSOE, estamos completamente en contra desta modificación porque parecenos un pouco unha tomadura de pelo que se intente legalizar unha obra que a todas as vistas é ilegal. Temos aquí a resolución da APLU, donde di claramente que antes da solicitude da licencia de obra xa foron a inspeccionar e había ali unha nave que estaba en construcción e temos aquí as fotos da nave sen licencia de obra nun terreo que tamén o di a APLU, non o decimos nós, era terreno protegido, non era... Foron executadas obras de urbanización consistente en movimentos de terra, muros de contención e poche de formigón, e todas estas obras son nun chan que non era urbanizable. Tamén di a APLU, que non o decimos nós, a APLU acordou incoar expediente de reposición de legalidade urbanística e tamén deu orden da suspensión inmediata das obras de construcción, as cales non se suspenderon, senón que se seguiron adiante con elas. Tempo despois, hubo unha orden de derribo cun plazo de execución de 3 meses. Deso fai máis dun ano, esa obra tiña que estar derribada e non o está, senón que sigue aí, e aquí estás intentando recalificar ese chan. Pero non só o di a APLU, tamén o di a xurisprudencia. A xurisprudencia entende que as futuras e hipotéticas novas previsións de ordenación urbanística poden ser tidas en conta na data na que efectivamente cheguen a entrar en vigor, sendo evidente que ten que ser aplicada a determinación de ordenación xurídica e non outra que nen sequera existe. O Tribunal Superior de Xustiza dixo: un futuro plan en trámite no puede servir de amparo a una pretensión anulatoria de una resolución que ordena la demolición de unas obras, la cual ha de ser enjuiciada teniendo en cuenta la normativa urbanística vigente, sin que pueda accederse a su revisión en función de lo que no constituye más que una mera expectativa, ya que la normativa de aplicación es la vigente en el momento que se resuelve el expediente y no la que hipotéticamente se pudiera aprobar en el futuro, cuya falta de aprobación y vigencia constituye un obstáculo definitivo que incumple su toma en consideración. É iso que estamos a facer aquí. Hai unha obra, ten unha orden de demolición e quere recalificar o terreo a posteriori. E a maiores non ten licencia de obras porque foron pedidas sempre a posterior das denuncias. Por eso nos estamos completamente en contra. Vale, gracias. Vamos a ver, primeiro confundides dúas cousas. Nós non legalizamos a obra. Nós tramitamos unha modificación puntual. Non somos quen para modificar, ou sea, para legalizar unha obra. A todos os veciños que teñen problemas coa APLU, tomamos a mesma decisión que estades tomando vos, aquí. Todos os expedientes que entran no Concello da APLU, tomamos a mesma decisión que estades valorando vos ahora aquí. Decídeme se sí ou non. Estás intentando defender unha obra que nin sequera No, tiña licencia de obras. E non o digo eu que mira, é un expediente que teño do Concello. Claramente, aquí teño un informe técnico de que non ten licencia de obra tramitada polo Concello. Aquí hubo dúas actuacións, dous expedientes da APLU con orden de derribo e se conseguiu salvar a situación de dous veciños. Se utilizamos o mismo sistema, esas dúas actuacións de dous veciños estarían derribadas agora mesmo. E outras solicitudes de outros veciños que estamos tratando de, se é posible e hai solución legal, pois, bueno, pois que salven as súas construccións. Se é posible. E sempre desde un punto de vista legal. Pero aquí no Concello de Ribadumia hai dúas actuacións claras, unha en Lamas e outra en Besomaño, que se salvou a situación precisamente por pelealo, por traballalo e poder xustificalo ante APLU. Por lo tanto, hai que ser moi prudentes cando se fala desta situación. E seguinte paso.
Se que preguntaste por alusións, tamén te quería responder. Sí. Sí, eu non estou claro que estou de acordo en Bueno, pues solucionar os problemas. vale, pues este Iniciar expedientes Este de reposición de legalidade, pero que aquí hai un informe que está mal feito e ad hoc, o claramente. informe, si está mal feito, hai un período de alegacións de 2 meses Está para mal feito de solicitarlo. forma intencionada. De feito, Simplemente por alusións. De feito, o escrito que presentou Xuntos, que non está aquí, se incluirá directamente nas alegacións destes 2 meses. Se o Concello de Ribadumia e este equipo de goberno non temos ningún tipo de problema. As alegacións que, o sea, o escrito que presentou precisamente Xuntos se levará precisamente ás alegacións e se resolverá o equipo técnico que o ten que resolver. Ti crees que calquera de nós que vai a probar algo que sea ilegal e que non teña soporte técnico? Pero ti crees que alguén de nós con responsabilidade que pode aprobar algo sin un soporte técnico? Aquí o que estamos falando é dunha proposta de modificación puntual. Non estamos falando de legalización, e vos estades falando de legalización dunha construcción. O cal é... Non, para nada. É unha modificación puntual. É unha modificación puntual. É unha modificación puntual. Que é para onde ten que crear, para onde ten que crecer, é para onde ten que crecer. No, pero evidentemente. É dicir, para onde ten que crecer o polígono industrial? Precisamente para esta zona. É que non hai outra zona. Para onde non se pode crecer. Recolle as miñas palabras e crea unha mesa de traballo axudándose de administracións competentes como pode ser o Consorcio Zona Franca ou a Xunta de Galicia que interveñen noutros polígonos e fagamos unha modificación das necesidades máis ampla. Vale, non só se fará máis ampla se procede, sin problema ningún, que nós estamos abertos precisamente a eso, porque ao mellor hai que ver outras alternativas precisamente para crecimiento. Vale, entonces, con respecto a esta, eu creo que estades confundindo a legalización dunha edificación, que non é o caso noso, coa modificación, coa tramitación, co inicio dun expediente de tramitación dunha modificación puntual. É o que estamos votando hoxe aquí. O resto, o estades... Sí, pero o expediente que estades utilizando non concorda coa realidade, porque estades ocultando en todo momento que ali é unha edificación. Para nada. Pero ¿Cómo presenta unha para nada? alegación. Di claramente na página, David, na página número 11 di claramente o ámbito carece de edificacións e ten unha edificación. E nas fotos non aparece edificación en ningún lado. Non é real. Non. Facede ben os papeles e que salga esa edificación e que salga reflexada ali. Na modificación, cando sea a tramitación, se presenten as alegacións de feito escrito de Xuntos, o vamos a van a ser unhas alegacións das que vamos a presentar sin ningún tipo de problema. David, podes darlle as voltas que ti queiras, pero hai unha nave e non aparece reflexada en ningún tipo aparecerá ningún lado reflexada e calquera aportación, calquera aportación que se poida facer por parte de calquer partido político e de calquer veciño que enriquecen, porque estamos en fase de proxecto, que esa modificación poida ser mellorada, ben recollida está. E o equipo redactor e os técnicos o recollerán, estudiarán e temos un plazo de 2 meses sin ningún tipo de problema. Vos estades votando en contra da iniciación dunha modificación puntual, non de edificacións, que nós non nos metemos na edificación, non é responsabilidade. Pero que é unha modificación que se basa nun informe que non concorda coa realidade. Habrá que refacer ese informe e logo... Para iso está o período de alegacións. Para iso está o período de alegacións. Presentes as alegacións sin ningún tipo de problema. Vos o que tendes que ter claro é que 6 meses. Hai un interés por parte de varios empresarios, adaptación do polígono un pouco á realidade, porque, bueno, o que estaba no plan xeral, pois realmente non é o que se ve, é o que se trata precisamente de recoller eso. E entre eles está esa modificación, o sea, para iso está esa modificación puntual. Vos estades en contra do crecemento do polígono industrial. Pois é o que vades a votar. Nós o que queremos é que as cousas se fagan ben. É o que vades a votar. Para iso está o período, para iso está o período de alegacións. Estamos na fase de aprobación inicial, que é a fase de aprobación provisional e a última fase que é a aprobación
definitiva Pero que así non aprobe a está Xunta de justificando Galicia. en ningún momento Non vai por haber que no ningún informe técnico non aparece non o vai haber edificio ningún en ningún momento, porque se ocultou non vai eso. haber ningún Non dades técnico ningunha justificación de por que Non. non aparece a nave en ningún documento do informe. cando se presente a modificación, cando se presente bueno, as Entonces, alegacións, explícanos por que non aparece a nave en ningún documento. pero se presentas Da, unha no, porque alegación, se fixo mal de o feito, informe, o dá unha escrito, explicación, o non estás escrito, dando, estás índote polas ramas e intentar darnos a oposición o papel de malos malísimos que non queremos que se amplíe o polígono. Nos queremos que se amplíe o polígono, para nada. pero que se faga ben feito, pero que se e vai a non facer, con mentiras e pero que falsedades. No, pero estás confundida, é dicir, non hai mentiras e falsedades, É dicir, non hai ningún Ocultar concelleiro. información e falsear son Deso- sinónimos. Deso nada, Sí. porque isto non é a aprobación da edificación, nin é a aprobación provisional, nin é a aprobación definitiva. É que hai 3 fases da aprobación. Isto é unha iniciación do expediente. Eso é o que temos que ter claro. Ese é o que temos que ter claro. Bueno, pues presentas unha modificación e o equipo redactor e os técnicos o resolverán sin ningún tipo de problema. É certo que cando se fala, é certo que cando se fala de unha modificación puntual, parece que a veces pois, bueno, parece a ver si se sale algo, a ver si políticamente pode ser rentable. Non, non é rentable. É dicir, aquí o que se busca é, bueno, pois adaptar a realidade do polígono industrial, do solo industrial, adaptalo á realidade que hai, que non está adaptado. Hai unha calle, hai algunhas cafeterías, hai algúns talleres, hai algún, pois precisamente o que se trata é de adaptar todo eso, sin ningún tipo de problema. E non hai máis. Buscar algo máis e querer, bueno, quitar algún rendimento político, e non é o caso. O sea que nós o temos claro, podíamos seguir falando, é dicir, habrá un período de alegacións, esas alegacións se estudiarán, esas alegacións se lle darán o visto bo ás persoas técnicas, se remitirá o expediente á Xunta de Galicia, o estudiarán, lle darán o visto bo, e despois será a aprobación. Remitirán outra vez ao Concello para aprobar en pleno, se estamos ou non estamos de acordo, se aprobará en pleno, e despois se remite outra vez á Consellería para que lle den o visto bueno final. O procedimento é así, Dolores. Non hai máis historia. É dicir, vos vades a votar algo que estades confundindo os términos da modificación puntual coa legalización dunha edificación. Bueno, esa é a vosa valoración. A nosa valoración é outra. Bueno, pasamos a votar este punto número 4 da orde do día, que é esta modificación número 5 do plan xeral. Votos en contra? Votos a favor? Queda aprobada por mayoría de 7 votos a favor y 4 en contra. Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que é informe de morosidade terceiro e cuarto trimestre do 2024. Pasa a comentar o punto Dolores, a secretaria. De 2023. Los datos del informe de morosidad del tercer trimestre de 2023 son los siguientes. Pagos realizados en el periodo medio de pagos 62,85, el número de pagos 88, el importe total dentro del periodo legal de pago 67.525 y fuera del periodo legal de pago 748 pagos por importe de 635.336,28. El periodo medio de pago del tercer trimestre es de 61,79 y en el cuarto trimestre puede el número total de pagos realizados, el periodo medio de pago realizados, de pagos realizados en el periodo 43,16, número de pagos dentro del periodo 57 por importe de 41.444,69, fuera del periodo legal 194 por importe de 189.762,55 y el periodo medio de pago en el cuarto trimestre fue de 60,51 días. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é dar conta das... Perdón, teño unha intervención aquí. Sí. Se me permites. De que solo sea un informe. É para decir simplemente que
Según a lei establecida, a lei 9/2017 de 8 de novembro, os concellos deben estar por debaixo de 30 días no período medio de pago. Este concello está por riba dos 60 nos dos últimos trimestres, simplemente instar a solucionar o que está a pasar porque, se non me equivoco, fai 2 anos estaban 18. Entonces, nos últimos tempos, non sei pois o que pasaría, o equipo de goberno será sabedor, pero isto tamén pode ter repercusións para o Concello, simplemente advertir das consecuencias negativas que pode ter para a Ribadumia, pero principalmente en términos de sancións e repercusións legais, sancións económicas e demais do dano á reputación do Concello. Perfecto. Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é dar conta as resolucións de alcaldía emitidas entre o 7 de marzo de 2024 e o 2 de maio de 2024. Pasa a comentar o punto a concelleira Vanessa Jorge. Pois danse conta das resolucións da alcaldía no período do 7 de marzo ao 2 de maio do 24, segundo ordenado por artículo 42 do Real Decreto 2568/1986, polo que se aproba o Regulamento de Ordenación, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, dase conta da emisión das seguintes resolucións da alcaldía. Resolución de nomeamento de instructora de procedimentos sancionadores en materia de tráfico, circulación e seguridade vial, 2 resolucións de alcaldía en materia de solicitude de subvencións, unha relacionada con modernización de instalacións de infraestructura, instalacións culturais, outra relacionada coa promoción do uso da lingua galega, 9 resolucións de alcaldía en materia de adxudicacións de contratos, entre elas alumeado da Festa do Viño Tinto, alugueiro de cabinas sanitarias para a Festa do Viño Tinto, alugueiro de material de son e iluminación para a Festa da Diversidade, suministración de pirotecnia, fogos e artificiais para a Festa do Viño Tinto, redacción e implantación da memoria do Plan de Seguridade da Festa do Viño Tinto, campaña e sensibilización do punto violeta para a Festa do Viño Tinto, tamén para a Festa do Viño Tinto tarefas de limpeza de rúas, suministración de tazas e xerras e suministración de camisetas, polos, pañoletas para dita festa. Añades ademais unha resolución que na documentación que se vos adxuntou por erro non se inclueu, da que dou conta agora, que é unha resolución sobre un expediente de reposición da legalidade urbanística e de imposición de unha multa. Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que é dar conta do escrito presentado por Somos Ribadumia con data 13 de marzo, rexistro 2024, 1247. Pasa a comentar o punto a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, antes de entrar en detalle no punto número 7 da orden do día, quero aclarar que respecto ao punto número 7, número 8 e número 9, que son dar contas de distintos escritos presentados por representantes Somos Ribadumia, en relación a estos puntos, cabe aclarar os seguintes extremos. Con data 30 de abril do 24, rexistro de entrada 2024-2276, Sergio Soutelo, en calidade de concelleiro de Somos Ribadumia, presentou un escrito no que solicita a retirada destes puntos da orden do día. Con data 1 de maio de 2024, rexistro de entrada 2293, volve a reiterar a retirada dos mesmos puntos da orde do día coa seguinte xustificación. Que non se incluen que nos asuntos a tratar na orde do día do Pleno Municipal non se someten previamente ás comisións informativas e, por tanto, se pretende ocultar parte da documentación aos concelleiros da Corporación Municipal, advertindo de que é unha falta moi grave, informar que os puntos da orde do día dos plenos municipais que supoñen un dar conta non están sometidos nin a debate nin a votación e, polo tanto, non se someten ás comisións informativas previas ao pleno. Argumentan, ademais, que, en todo caso, aínda que se dé conta no pleno destos escritos, isto non exime das obrigas de entrega de documentación a quen así a solicita, neste caso, a Sergio Soutelo. Somos sabedores de isto, en este sentido cabe confirmar que xa está previsto que a partir de mañán este concelleiro, Sergio Soutelo, dispoña na súa sede electrónica de toda a documentación da que se vai dar conta tanto no punto 7, 8 e 9. Argumentan ademais que por non estar presente hoxe o concelleiro Sergio Soutelo asinante destes escritos dos que se pretende dar conta, por motivos de causa maior, que non poderá asistir á sesión plenaria convocada, piden tamén a retirada destes puntos do día.
Cabe recordar que en relación aos puntos do orden do día, en particular dos dar conta, o que dirixe a sesión plenaria, os que decide os puntos que se incluyen e non, é o alcalde presidente, e entende, neste caso, igual que o equipo de goberno, que é importante dar conta deles. Polo tanto, non se van a ter en consideración estes escritos presentados por Sergio e vanse dar conta dos escritos tal como estaba previsto. Entón, en relación ao punto número 7, dar conta do escrito presentado por Somos Ribadumia con data 13 de marzo e número de rexistro 1247, é un escrito relativo a solicitando que se lle entregue copia da seguinte documentación. En relación ao desfile de Entroido, bueno, antes fai aquí unha pequena introducción no que di que no pleno anterior non quedou claro se o equipo de goberno se refería ao desfile de Entroido ou a cabalgata de Reis. Basta con que revisedes o vídeo do pleno anterior para ver quen era o que non se aclaraba, o que quería, que non sabía se era a cabalgata de Entroido ou era o desfile de Reis ou non se sabía moi ben o que era. Entón, solicita en relación ao desfile de Entroido os permisos pertinentes e obrigatorios, os contratos de todos os seguros e o plan de seguridade para o evento. E con relación á cabalgata de Reis, os permisos pertinentes e obrigatorios, os contratos de todos os seguros e o plan de seguridade específico para o evento. Como dous documentos comuns a ambos eventos, cabe recordar que o Concello de Ribadumia ten suscrito un seguro de responsabilidade civil que cubre este tipo de eventos, tanto, entre outros, tanto de Entroido como de cabalgata de Reis. Ademais, no referido ao plan de seguridade, por si alguén o quere consultar, ben regulado no decreto 172/2022 do 6 de outubro, polo que se aproba o catálogo de actividades que deben adoptar medidas de autoprotección e polo que se fixa o contido das mismas e que documentos deben de incluir este plan de autoprotección. Está pensado e recomendado para eventos de máis de 10.000 asistentes. Xa nos gustaría que na cabalgata no desfile de Entroido viñeran máis de 10.000 asistentes, pero de momento non rozamos esas cifras. En particular, no referente ao desfile de Entroido, e no relativo ao tema dos seguros, a parte do seguro de responsabilidade civil, tal como recollen as bases do concurso, cada unha das carrozas, entre a documentación que debería aportar no momento da inscripción, tiñan que aportar un seguro de responsabilidade civil tanto do vehículo como do remolque que levaban as propias carrozas. Co cal, ademais do RC, temos a documentación de todos os seguros de todas as carrozas que participaron neste desfile. Ademais, consta no expediente a solicitude a tráfico dos permisos e autorizacións, existen permisos e autorizacións, temos autorización da Deputación de Pontevedra e temos, ademais, un informe de Protección Civil na que se fai constar que 12 voluntarios participaron na desfile de Entroido, controlando cruces, carretera, mismos carrozas, ata chegado ao campo das festas de Barrantes, e unha vez chegado ali se retiraron. A parte dos voluntarios de Protección Civil, había voluntarios membros do equipo de goberno, traballadores municipais e outros voluntarios. Con respecto á cabalgata de Reis, non só temos o seguro de RC de responsabilidade civil, sino que se contratou un seguro específico con cobertura dende o 5 de xaneiro ás 3 da tarde ata o 5 de xaneiro ás 11 da noite, na que consta no expediente, na póliza, e creo que teño por aquí tamén o xustificante de pago, autorización de tráfico, e un informe de Protección Civil na que indican que 12 efectivos membros de Protección Civil estiveron tamén velando un pouco pola seguridade do evento, a marxe de membros do equipo de goberno e de outros voluntarios. Entón, no relativo a este punto, resulta canto menos atrevido insinuar e afirmar de xeito tan reiterado
con tanta insistencia de que non se dispoñían de autorizacións, nin de seguros, nin de ningunha documentación, e que era unha total irresponsabilidade por parte neste caso do equipo de goberno, de actuar dese xeito. É un tema especialmente sensible, o tema da seguridade cidadana. Creo que se fixo necesario dar conta neste pleno, por iso así se decideu, e nada máis. Gracias, Vane. Pasamos ao punto número 8 da orde do día, que é dar conta do escrito presentado por Somos Ribadumia con data 18 de marzo, rexistro 2024, 1326. Vas a comentar o punto, Vanessa Jorge. Bueno, pois na solicitude de rexistro de entrada 1326 por parte de Sergio Soutelo en representación de Somos Ribadumia, solicita as facturas consignadas e pagadas tanto ao terceiro Pazo Baranda Juan Antonio, dende o ano 2016 a 2023, ambos incluídos, como de calquera outra factura existente consignada ao xantar de confraternidade da festa do viño tinto. Facendo alusións a que non había esas facturas ou que igual non as tiñamos. No ano 2016 facturou Pulperías Aurora por un importe total de 14.589,85. No ano 2017 Pulperías Aurora e Hijos presenta unha factura en relación á comida da festa do viño tinto por 13.958,45 euros. No 2018, Pazo Baranda Juan Antonio presenta unha factura por comida da festa do viño tinto de 21.651,30 euros. No ano 2019, Pazo Baranda Juan Antonio presenta factura de 11.880. No mesmo ano, Pulperías Aurora e Hijos presenta unha factura por servicio de catering e comida na festa do viño tinto de 10.781,10. No ano 20, por mor do Covid, non se celebrou o xantar do viño. No ano 21 tampouco. No ano 22, Pazo Baranda Juan Antonio presenta, co mesmo motivo da comida do tinto, unha factura de 29.333 euros. E no ano 23, Pazo Baranda Juan Antonio presenta unha comida polo mesmo concepto de 37.730 euros. Gracias, Vanessa. Pasamos ao punto número da orde número 9 da orde do día, é un dar conta, un escrito tamén presentado por Somos Ribadumia con data 3 de abril, rexistro 2024, 1665. Pasa a comentar o punto a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois no citado escrito solicítase información relativo a 4 expedientes distintos. O primeiro, suministro en réximen de alugueiro e decoración de Nadal. Aparece a documentación completa no expediente, un suministro en réximen de alugueiro e decoración de Nadal que fai referencia, para que todos os fagades idea, e se vos dades conta, a un oso que hubo durante o período de Nadal que se ubicou na plaza do Concello, para o cal hai informes de providencia da alcaldía, de informes de secretaría, contratos e demais documentación relativa ao mesmo por un importe de 8.046,50 euros. O segundo expediente que se solicita é o relativo a unha reposición de legalidade urbanística e imposición de multa relativo a unha solicitude que fai un veciño, Ernesto Barreiro Calveiro, contra doña Rosa Fontén Lameis e explotaciones forestales del Salnés, que neste momento o expediente se encontra con unha orden de execución forzosa inmediata por parte deste Concello, que se fixo de forma reiterada en escritos anteriores, e co que creo que nos últimos días se fixo algún recurso. Dase conta tamén do expediente completo relativo á memoria avaliada e solicitude de subvención para o proxecto Memoria para a realización dunha auditoría da Red Municipal de Abastecemento en Ribadumia para minimizar as perdas de auga, pois ao abeiro de unha convocatoria de axuda da Xunta ao procedemento AU 301C,
Este Concello solicitou unha axuda, evidentemente, pois para a auditoría da rede de auga deste Concello, que é un tema pois, de especial preocupación e interés, como se pode entender, con un presupuesto total de 15.972 euros, para o que se solicita axuda máxima, que son 8.000 euros, e para o que se acompaña unha memoria descriptiva e un presupuesto relativo ao mesmo. E o último expediente ao que se fai referencia, expediente completo do proxecto denominado Servizo de Protección Ambiental do Concello de Ribadumia. O Servicio de Protección Ambiental do Concello de Ribadumia é un servicio que contempla a contratación de 2 peóns forestais para labores principalmente de desbroce aquí no Concello. Solicitouse tamén ante a Xunta de Galicia 2 peóns forestais por un período de 9 meses a unha xornada completa do 100%, con un custo total de 32.953,86 euros. No expediente, que está completo, aparecen tanto as bases reguladoras da axuda como a memoria, os formularios de solicitude e demais, pois é precisamente para eso, para a contratación de 2 peóns forestais. Gracias, Vanessa. Pasamos ao punto número 10 da orde do día, que son rogos e preguntas. Algún rogo, pregunta por parte do PSOE? Sí. Empezamos con unha pregunta. A pregunta é se se vai a cumplir a previsión de reapertura do punto limpio unha vez rematen as obras. Se quero digo o rogo relacionado con este xa, que é un rogo que xa é unha demanda do PSOE de Ribadumia, de outros tempos, se volvemos a facelo. Solicitamos estudio de viabilidade de abrir este punto limpo para darle servicio polo menos unha vez máis entre semana, de luns a venres. Xa que hai xente que pois non pode... Está previsto, de feito, Está previsto, vale. Abrir un día máis. Estabas abrindo os sábados Pola mañá. abrir en canto teñamos toda a documentación para poder abrir e para poder recoller todos os voluminosos, todos os materiales no punto limpio, ampliar precisamente un día máis para que poder traballar en materia de medio ambiente, poder solucionar e axudar tamén aos veciños nesta tarea. Correcto, pois alegrámonos porque era un rogo que xa levaba anos o PSOE tamén solicitando. Unha pregunta máis. A conta do Plan Concellos 2020 comprouse unha astilladora por valor aproximado, entendemos que de 6.000 euros. A pregunta é se está usando, e no caso de que non se use, tamén facemos un rogo relacionado coa pregunta, que se destine a uso dos veciños e veciñas de Ribadumia, tal como se está facendo noutros lugares, noutros concellos tamén da contorna, en Caldas, en Cambados, creo que tamén se está facendo. Se está utilizando, efectivamente, no 2020 comprouse unha astilladora, non sei se o importe eran 6.000 euros, non recordo agora, pero si estamos utilizando, de feito, onde se sacan no que son as ramas, onde se fai ese proceso, e ao mesmo tempo tamén se utiliza para os composteiros. Sí, era por eso que demandaba o rogo que se poña a disposición dos veciños que poidan usalo. Unha pregunta é se ten constancia o equipo de goberno que no lugar que baixa de carón do río Umia baixando pola ponte cara de Barrantes cara a Sisán, sinálola, despois do merendero, o polígono 4, parcela 90-25, por se a queredes localizar. Hai unha zona que está delimitada dentro do complexo intermareal Ulla-Umia, xusto acaba aí nesa parcela, polo que puden comprobar nos mapas, por tanto de especial protección. Existe un vertedoiro de escombro de pedra, vale, sin restos apreciables de cemento ou de ladrillo. Non sei se son descoñecedores, do risco que se pode implicar por estar dentro do complexo intermareal Ulla-Umia. É fácil de localizar a zona. Eso non ten? Baixando do ponte de Barrantes cara a Sisán, despois do merendero que hai. Para que, se non sabedes, actuedes en consecuencia, porque non sei se está legal, se non é legal, as implicacións, sobre todo por eso, porque está pertencendo dentro dese espacio. Unha pregunta relacionada cos presupostos. Díxosenos que van a vir no próximo pleno extraordinario do mes que ven, na Xunta de Portavoces. Preguntamos a confirmación de se van a vir, xa que estamos
con eles prorrogados do 2022? Se levarán, entendemos que no mes de maio, Neste mes? neste mes. Moi ben. Posiblemente, non? Vale, tamén, como imos tarde cos presupostos, tamén queremos saber se as bases a entidades deportivas e asociacións municipais para cando se traerán a pleno ordinario ou extraordinario. Perdón. As bases das asociacións e entidades deportivas, o reparto das... Bueno, non sei se me entendeste esa pregunta. No, pero bueno. Non estaba para Alberto. Vale. Vou facer un rogo máis. Sí. A miña compañeira Silvia unha pregunta. Bueno, un rogo. Un rogo unha pregunta. Estás? Sí. Xa fai máis dun ano que o convenio acordado coa Deputación de Pontevedra da Rúa Condesa iniciou os trámites para a súa execución, ou estaba previsto xa deixado para a súa execución. Rogamos que desde o equipo de goberno se poñan a traballar e instar tamén a Deputación de Pontevedra para poder levar a cabo as obras canto antes, sobre todo porque acaba o cole e o UMIA era o mellor momento. Bueno, creo que eso Supoño que xa o sabedes, pero como xa estaba do ano pasado, está en marcha e anunciástelo pois fai uns meses. Anunciouse fai uns meses, fixeron o replanteo, ou estiveron aí a empresa contratada, que creo que se licitou e se terminou agora fai cuestión de aproximadamente un mes, máis menos. Estuvo aquí a empresa, estuveron os técnicos, estuvo a Diputación, fai aproximadamente 15 días para iniciar as obras a maior brevedad posible. De todas as maneiras, cabe dicir que efectivamente se iniciou pois esta actuación que é moi importante para Ribadumia, sobre todo en materia de seguridade vial e seguridade peonil no Concello de Ribadumia, no entorno do colexio, que é algo que viñamos demandando, pero sí, efectivamente, a nova Diputación tamén é certo que aínda que se iniciou o proceso na anterior etapa, todas as solucións, aportacións e todas as tramitacións se iniciaron nesta nova legislatura. De todas as maneiras, benvida a obra, creo que é necesaria, aí creo que compartimos todos, Sí. podemos compartir incluso todos os partidos políticos, pero evidentemente non son méritos solamente da anterior Diputación. É dicir, a anterior Diputación iniciamos os trámites, traballo nos costou, e con esta nova Diputación, evidentemente, pois tramitou todo o expediente para poder levar a cabo esta actuación que, se non me confundo, ten que estar rematada a finales deste ano, principios do ano 2025. Gracias. Eu non nombrei nin a anterior nin a nova, pero xa que o nombras, referiches, sin a anterior non había convenio, entonces... Entendémonos todo. Home, claro, referime á Diputación, pero bueno, xa que o dixeches, pois eso, remarco. Sin a anterior non habría convenio. E, por certo, a Diputación é a mesma, que cambiou é o goberno. Por eso. Sí. Eu farei anterior e posterior, pero entendémonos. Gracias, Javier. Perdona, Es aí. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras e son o expoñente do que nos atopamos nos rincóns turísticos da natureza que o alcalde foi promocionar a Fitur. Creemos que ten que facer o que ten que facer o Concello é manter limpo esos lugares que promocionamos sen que se vexan árbores caídos ou ervas que o único que nos permite ver é unha paisaxe mal coidada e sen mantemento. E o mesmo está ocurrindo nas estradas e camiños do Concello. Xa que contamos con maquinaria necesaria e persoal cualificado para o seu uso, creemos que isto sería sinxelo de facer e manter limpios todo o ano. Instamos desde o Partido Socialista ao Goberno a facer a limpieza duns viais polos que se está facendo difícil transitar, tal e como ocorreu o ano pasado. E a miña pregunta é, iniciou algún trámite ou xestión o Concello para limpiar o río das árbores caídas tras o temporal do inverno coa Xunta de Galicia, que é o órgano competente? Vamos a ver, creo que tocaches moitos
Paus, eu quería me referir, quería saber a cal te referías. Por unha parte, Fitur. Efectivamente, estuvemos en Fitur, fixamos unha... Eu creo que é importante promocionar a comarca, en este caso tamén o Concello de Ribadumia. Espacios naturales como a Ruta da Pedra da Auga, que mencionaste. Exactamente. Bueno, pois hai espacios da pedra, da Ruta da Pedra da Auga que están aí para ver e podense ver fotos. Bueno, con respecto á Ruta da Pedra da Auga, cada un dos concellos ten que ser responsable do seu concello. Podo dicir que a parte de Ribadumia está, se non moi ben, está bastante ben. Con respecto, porque a veces hai algún veciño que nos dice ao pasar Cabanelas, ali hai unha ponte, pero é de Cambados, non é de Ribadumia. E se nos dicen para atrás é de outro concello, tampouco é de Ribadumia. Se ti te fijas ben, Silvia, a parte de Ribadumia está máis menos ben. E evidentemente algunha cousa se pode mellorar, pero está máis ou menos ben. E iso tamén non lo transmiten os veciños. Si é certo que hai algúns puntos, algunhas árbores no recorrido que hai que limpiar, o sea, que hai que apartar esas árbores. Si é certo, tamén se pode dicir que o río Umia pois vai haber unha limpieza precisamente por parte da Consellería de Medio Ambiente para eliminar eses troncos, etcétera, etcétera. E este tramo da Ruta da Pedra da Auga da variante espiritual para nós é moi importante porque é un atractivo pois turístico moi importante. Por lo tanto, traballaremos precisamente para mellorar. Pero podo che dicir que a parte de Ribadumia está bastante ben con respecto a outros concellos que non vou entrar en cores políticas, pero isto é así. E con respecto aos viais, efectivamente, nesta época sempre é moi difícil, pero ahora mismo pois estamos esperando pois novos operarios precisamente para empezar a traballar co trator a 4 turnos, 2 turnos pola mañán e 2 turnos pola tarde, precisamente para ter todo o concello en perfecto estado de mantenimiento. Xa o fixemos o ano pasado, facemos este ano, e se por algo nos caracterizamos é precisamente pola limpieza. Queremos seguir tendo esa limpieza, por suposto. Eso non quere dicir que ao mellor haxa en algunha época do ano, en algún momento puntual, que pois ao mellor que pois a maleza pois ao mellor se nos, bueno, pois por este tempo, por esta calor, humedad, etcétera, etcétera, pois ao mellor pois que crecera demasiado, pero si é certo que posiblemente para a próxima semana empecen 4 turnos de limpieza en todo o concello con tratores de brozadoras, bueno, pois para unha posta a punto de todo o concello. E aparte podo dicir que como mínimo 3 veces ao ano, se recorren, 2 tratores recorren todo o concello de Ribadumia precisamente para limpiar todos os viais e todas as cunetas. O sea que bueno, creo que evidentemente todo se pode mellorar, pero creo que mal non estamos con respecto a outros concellos. O sea, como dicen, temos a maquinaria necesaria. Por eso. Cualificada, pues hai Por eso. El personal. Perfecto, gracias. ¿Alguna rogo, pregunta, Ramiro? Sí, bueno, unhas preguntas xa me contestou Vanessa, decidíamos con respecto aos orzamentos, pero ahora derívame nun rogo esa pregunta. Polo que interpreto, se para maio será un pleno extraordinario. Sí. Pois o rogo é que, a ser posible, se propoña un pleno tan importante como ven a ser no que se vai a tratar os orzamentos, que se fa unha hora na que podamos asistir a maioría. Vale, simplemente eso. Ben, preguntas. Fai un par de plenos preguntamos polo convenio que había co Parquín dos Castaños, que xa se había vencido. Preguntamos se había feito algún trámite para renovalo ou se había tido algún tipo de contacto. A resposta había sido no. Volvo a traer a pregunta, 3-4 meses despois, a situación sigue sendo a mesma ou a intención de... Temos que renovar ese convenio. Aínda que sigue sendo público, se está aparcando, que non hai ningún tipo de problema, temos que renovar ese convenio. Sí, nos pensamos tamén que é interesante porque a pesar de que ahora hai o parking novo ese que fixeron arriba e tal, penso que ese parking era interesante mantelo de uso público. Importante e necesario, porque ese é o punto cero, o kilómetro cero da Ruta da Pedra da Auga de variante espiritual. Por lo tanto, para nós, para o Concello de Ribadumia, creo que é algo a ter en conta e aparte tamén a promocionar, vamos. Correcto.
Outra pregunta, ben xa unha demanda que xa veu varias veces aquí a pleno, e xa sabemos que competencia do Concello pouca ten, pero máis que nada para ver se se fixo tamén algunha xestión a quen lle compete. Falo dos postes que hai no medio das carreteras de varios lugares do Concello, en concreto por falar de algún Sensisanti, Miguel sábelo ben, que producen accidentes, hai xente que leva tempo demandando. Sabemos que non é competencia do Concello levantar eses postes, pero sí que competencia mediar entre esas, Estamos, intentar xestionar ese... Estamos mediando, xestionando para retranquear ese tipo de postes. De feito, no Concello en algúns puntos xa conseguimos retranquealos, bueno, con esas non sei se negociacións, pero con esa tratando de mediar precisamente coa entidade que corresponde, coa empresa, en algúns puntos si xa conseguimos esa retirada. Evidentemente nos quedan outros puntos que estamos traballando, non solamente sino incluso tamén en postes de Telefónica, aparte dos postes eléctricos, incluso nas partes en Telefónica. Bueno, e xa para rematar uns cuantos rogos. Un deles parece ser que hai na Rúa Noval, en Leiro, na entrada onde está a igrexa, parece ser que hai uns desperfectos no firme da rúa que xa leva tempo nese mal estado. Non me consta acreditado, pero sí que me consta que mo comentaron que xa se informou desta situación. Nada, simplemente era rogar que se lle dé a reparación que precisa ese firme. Non nos consta, sabemos que ali No Noval. No, eu creo que se está referindo, xusto onde están os postes eléctricos, é dicir, ao baixar para baixo hacia a zona do Noval, onde están os postes eléctricos que ali aparcaba o camión de Tombelo, e ali había, sei se por ali pasa unha canalización de agua ou algo así, xa se reparara nunha ocasión, non sei se volveu a, eso sí que non temos constancia, se volveu ou non a, a ver algún desperfecto, terémoslo en conta para poder, se é así, levar a cabo. Vale, outro rogo é un pouco máis, mellor un pouco máis técnico. O rogo é que cando se presente un escrito referente a un punto dun orde do día con tempo suficiente para que poida formar parte da comisión informativa e se pide que se lle traslade ao resto dos compañeros da corporación, como foi o caso, por exemplo, ahora do punto. No que ademais tamén facía unha pregunta directa que se me informase da decisión que se iba a tomar, aínda que se lle faga un pouco, pois eso, o caso que se lle queira facer, polo menos que sí que se teña o detalle de decir, oye, pois mira, vamos a obvialo e vamos a seguir para adiante, e que polo menos se lle traslade ao resto dos compañeros en tempo forma. Se nos procuramos que esa documentación chegue porque consideramos importante, un punto importante a tratar, e queremos que chegue antes da comisión para que todos os compañeros o poidan ver e estudiar e falar na comisión, que realmente onde se deben de solventar as dúbidas, non na mesa do pleno. Rogo que cando sea así, que se procure dar cumprimento e pasar os escritos a que corresponda. Sí, claro. Efectivamente, cando tivemos as comisións, fixetes esta consulta, se había trasladado ese escrito ao resto da corporación. Non se fixo con ningunha mala intención de ocultar ningún tipo de información. Sabes que ao día seguinte todos o tiñan no correo, tal como se acordou, e de feito durante as comisións informativas eu me prestei a lelo e a dar conta del. Fixetes constar que tampouco facía falta. Entonces, quero dicir, hubo predisposición, é certo que non se enviou o mellor en tempo e forma, pero que non hubo ninguna mala intención, nin de ocultación, nin de nada similar. Non dixe nada diso tampouco, dixe que se procure, porque o feito de lelo na propia comisión tampouco resolvía nada. É dicir, bueno, sí, podíamos estar aquí hasta as 11 da noite léndote. Bueno, pero o debate que podería provocar, visto... Sí, claro, pero por eso, si se pasa con tempo, claro, se pasa con tempo, a documentación a vos a pasádela antes, o sea, a documentación dos puntos ben antes para que podamos ver, podamos contrastar, podamos estudiar e chegar aquí con un traballo feito ás comisións. Non, simplemente eso, sin ninguna mala intención tampouco, simplemente eso, que rogo que cando sea así, como noutras ocasións sí que se fixo, cando se añade un documento novo a un punto que leva o goberno e sí que se nos traslada, pois tamén se faga cando calquera dos concelleiros o aportemos.
Este último rogo é un pouco a nivel personal, pero bueno, vamos a ver. O que rogo é cando se nos comunica ou cando se nos invita a algún tipo de acto institucional. Neste caso en concreto a comunicación para que asistíramos á lectura do manifesto do Día da Muller no día 8 de maio, o 8 de marzo. Resulta que esta lectura do manifesto estaba convocóusenos para as 11:15 e o correo foi enviado ás 8:41 do mismo día. Con 34 minutos de antelación é difícil, se tes unha axenda, aínda que quixeras formar parte dese manifesto, dese acto, que penso que a todos nos gusta, con 34 minutos case non che dá tempo nin a ducharte. Entonces, eso, simplemente procurar se vai a realizar algún tipo de acto e queren contar con esta corporación que avise con un mínimo de antelación. Correcto. Eso parece nos correcto. Nada máis. Vanessa Fariña. Vale, Terminache, Ramiro, creo. Vanessa quería Fariña. trasladar un malestar veciñal que hai en Lois, entre os veciños de Lois. Hai unha finca ao lado da igrexa que foi cedida pola parcelaria para facer un aparcamento. E parece ser que ao lado están facendo un emparrado que está invadindo ese terreo de aparcamento e hai malestar entre os veciños de Lois por ese suceso. Entonces era por saber se erades conscientes deso, e en caso de que non, que se pudera verificar que realmente está ou non invadindo o terreno e tomar medidas en caso de que sí que o invada. No aparcamento que están montando un viñedo, entendo que entonces Onde está a finca que é para o parking cedido polo parcelaria. Ao lado, invadindo. a finca colindante parece que está invadindo o aparcamento. Correcto. Bueno, hai que miralo. Hai que miralo. Eu non sei se eso este correcto ou non teño os planos, non sei. O terreno que vai ocupar o aparcamento, que queres dicir? Sí. Correcto, sigue. Non respetou as extremas. Pues nada, moitas gracias, damos por rematado pois esta sesión ordinaria e nada, boas noites.